lembro se lle dixemos a Manolo e a Ramón que trouxeran o bañador. Bos días. Manolo e Ramón. Preparados para vivir unha experiencia única? Sí, estamos animados os dos, vale. Veña, Vale, pues vimos, vai. Vamos. Non sei a talla de bañador como amañamos. Imos dende Porriño ata a primeira pista, Ourense. 90 kilómetros. Aí ao lado, 90 kilómetros non é nada. A cousa era que eu era quen vos daba sorpresa a vos. Por que paramos aquí? É fundamental parar aquí na Cañiza. É fundamental para na Sempre Cañiza. tomando bocadillo xa mo claro. Está bastante bo. Eu, cando era rapaz, a miña Cañiza me sonaba que estaba moi longe. Iso pasa moito, que as cousas que temos máis preto non as coñecemos. Sí. Eu non sabía que existía isto. Pero se ainda non dices nada. Hombre, que desconocía, que pasando tantas veces por aquí, que non sabía que había isto aquí. Estas son unha das termas de Ourense. Esta agua está en boa temperatura para meterse nela. Queres meter a man? Sí que está. Non sei. Cantos grados estará esta agua? Olío, macho, que caliente. Ten 39 grados, a máis grande, a do medio está sobre 45. E aquí te podes vir a bañar cando tú queres, así, ou non? Cando teñas ganas. Mira que paisano, que non debe estar pasando ali, tío. Esa é maravilla, ¿no? Esa agua. Que bonito. Eu vou esperar a que vos metades vos a ver como está e xa entro eu. Que é a nosa reacción. Que ahora todavía me podo meter na agua aquí, así como se para... Podes te meter todo, todo. Que vais a estar aquí, tío. Isto creo que a miña muller ten que vir de maravilla, Cando eu falaba de experiencias únicas, No. deses Tú lugares tiñas- maravillosos que temos en Tú tiñas Galicia toda a razón. e non coñecemos, esta era unha delas. Eu vou moi contento do que me acabas de mostrar, Que aínda non acabamos, que No, isto pero- foi o comezo nada máis. pero- Primeira parte ainda. Se seguimos as beiras do río, chegamos a Ribadavia, non? De Ribadavia, 4 kilómetros, Presigueiro. O río Cerves que vai por aí abaixo e respirade. Agua a sabor a algo. Vos preguntabades antes, e como sería isto hai 30, 40, 50 anos? Daquela segundo me contaron, as termas eran aquelo que vedes. Sí. Ali o río, E non podemos baixar abaixo e mirar iso. Donde está esa agua que hai aí? mirade. Vedes as burbullas como ás veces aínda... Como salen, Veciños e veciñas de Presigueiro moi boas. Cantas veces vos bañastes aquí? Unhas cuantas. Os homes e as mulleres bañábanse xuntos? Non, os homes, se eran matrimonios, sí, se non separados. Ah, pero esta... Oye, este é o máis quente que encontramos de todos. Que saibades que a partir de agora eu tamén son sorprendido, Porque non sei onde nos levan. Hai que rematar mollando os pés, Os pés o que faga falta, de aquí. Ai. Está quente, Está moi quente. A menos dunha hora de Porriño,
Pero non sabíamos que existía este. Paraíso. Eu non o sabía. Eu a fin de semana vou traer a muller. Iso é o que queremos. Facede vos o mesmo, vivide experiencias únicas e ben preto da casa. Vémonos na seguinte.